contar a historia dunha nena chamada Isadora, que era mitad vampiro, mitad fada. Entón, tiña un coello chamado Pinky que sempre iba con él, con Isadora. Entón, un día, Isadora sempre estaba na casa, non iba ao colexo. Hasta que un día su nai díxolle: Isadora, tes que ir ao colexo. Pero Isadora dixo: hai un colexo para desvampiro. Non, pero podes ir o de hadas ou o de vampiros. E o seu pai era un vampiro, a súa nai era unha hada. Entón, o seu pai dixo lle de ir o de vampiros e a súa nai ir o de hadas. E Isadora probou unha noite no de vampiros e un día, un día, e polo di, e pol E polo día probou o de hadas. Entón, unha vez probados dous, un día que saleu ao seu xardín, veu os nenos humanos que iban ao colexio humano. Entón, Isadora quedouse charlando con eles e díxolle, entrou para casa despois de charlar con eles, entrou para casa. En casa, díxolle seus pais: pai, nai, non quero ir ni un de vampiros ni de hadas. Quero ir a un colexio humano. E colorín colorado, este conto se ha acabado.